que non houbo límites nin tapuxos e que incluso falastes dos vosos complexos. Pois sí, pois Todo sí. isto por teléfono o primeiro día, a primeira vez. No, a ver, xa che digo que estuvemos a falar, pois eu puseme en contacto con el o sábado. Primeiro falei con outro da lista e a él deixei no por final, fíjate, estando na mitade da lista. Xa, pero a que te refires cando dis falamos sen límites? Sí, pois de todo, de todo. Falamos de nosas cousas privadas, máis personales, como poden ser as secuelas que nos quedaron por as nosas doencias. Gustoume porque foi moi sincero comigo, díxolle que non tiña ningún perjuicio a hora de que eu teño unha colostomía feita, levo bolsa, e bueno, a recuperación do pé vai lenta, e todavía teño que pasar por quirófano. E el, pois, bueno, como tamén tuvo unhas doencias bastante duras, pois o notei moi comprensivo. Vamos, sin darlle a maior importancia ao que temos. De feito, ainda nos reíamos dicindo de dous malos vamos a sacar unha historia moi bonita. É que eso que estás contando é moi importante, non? Porque estamos falando de que o chamastes o sábado, Sí. domingo, luns, martes, vale? Cando chamastes o sábado xa falastes destas cousas. Había nada que o conocíades. E xa puxestedes sobre a mesa toda a verdade. Sí. Foi, bueno, pois unha das claves que puxemos como pacto, non? O sea, ser sinceros, decirnos a verdade. Gustoume o que dixo el, que os problemas tamén había que compartilos. Moita comunicación, que é o que temos. Temos moitísima comunicación, nos gusta os dous falar. Onte tuven así... É que estou como unha rapaza de 15 anos. Xa vexo, xa. De verdad que sí. Na miña casa están todos tolos, porque eu estou todo o día tiqui-tiqui. Como un adolescente. E non me gustan as tecnologías, nin andar co teléfono todo o día. Para min iso non é unha articulación máis do corpo. Eu sempre o deixo por aí abandonado. Hasta o venres. Hasta o viernes. O venres, collín o teléfono, anduven todo o día pa aquí, pa lá. Que faz, dándolle de comer aos animais, agora que vas comer, tal. E dixe, as galiñas puxeronme ovos, non me puxeron. Non poñen, que íbamos a traer os ovos aquí a meu amigo, pero... E non houve maneira. Nada, nin por parte del, nin pola miña, As miñas galiñas tampouco están a por nada. Eu que agardaba por eses ovos da casa. Debe de ser. Eu quería que ti pusieras as patacas pa tortillas de patata. E pois que na tua terra as patacas tamén son moi boas. Tamén se dan ben, sí. Pero é bo que compartades todo. Sí. Antes decías que che gustou del eses ollos, non? Eses ollos tristóns, pero tamén que ves nel un guerreiro como a ti. Sí. Un loitador. Sí, a verdad que sí. Noteino. Pasou no mal tamén como eu. A operación del tamén foi moi complicada, ainda ten secuelas diso. E bueno, é moi boa persona falando, moi educado, educadísimo, super educado. E moi aberto. Me gusta porque é aberto de mente. Xa non empezou con restriccións, porque, a ver, eu xa lle dixen de entrada que tamén era fumadora, que fumaba. Gustaríame deixalo porque xa o deixei. Pero o mero feito de que non che impoñan, sabes? Pois a min non me gusta, ou casi millor que non, ou así. Gustoume moitísimo ese detalle, sabes? De que non... E insistes unha e outra vez que hai algo da súa cara que te chamou a atención. Imoslle poñer música a ese algo, non? Esos ojitos negros que te miraban, esa mirada extraña que me turbaba, esas palabras tuyas maravillosas, esos besos robados y tantas cosas. ¿Quién te separó de mí? Xa o decía, oye, ostras, Jaime, ti tamén tes os ollos negros, non? Ou escuros? Marróns. Marróns. E que como sempre estes así medios pechados, dixen eu, non me dei conta eu. Xa o decía o dúo dinámico, Jaime, pero imos ver Simón se llo dixo a Elvio. Non sei se lle dixeches... O que? Eso de esos olliños... Non cheguei a cantar, ainda non cheguei.
Non cheguei a cantarlle, pero bueno, co tempo, ainda lle mandarei algún sarupo. Pero foi algo que te chamou a atención Sí. cando o viches nese vídeo que el che mandou. Sí, vireille unha mirada profunda, triste, non sei, algo chamoume dele a atención. Tamén sufría de soidade, Monse. Sí, E o mellor a mirada estaba transmitindo esa soidade que el tiña. pois sí. Igual que a túa que tiñas o venres pasado, e hoxe xa tes outra mirada. Totalmente distinta. Sí. Iso é Non que se pasa ve a nada. simple vista, non? Mirando a cara, e o que di Loli, efectivamente a túa cara cambiou, non ten nada que ver ca do outro día. A él pasou exactamente igual, entón fixaste neses ollos tristes, pero logo por teléfono xa coñeces máis cousas de Elvio. E aí é onde vas descubrindo co paso das conversas que distí é un home de verdade e non como a outros cantamañanas. A que Pois te sí. refires? A ver, tuvo cousas moi peculiares, moi... Como, por exemplo, nun momento no que estábamos a falar dos árboles, dos frutais e tal, díxome el, e teño figos, que sei que che gustan. E aí quedei toda calada, toda reteída. E dixen eu, cando lle dixen eu que me gustaban os figos? Pero claro, nese silencio eu deuse conta. E me di, non o sabía, o me acabo de inventar. E dixen eu, pois mira ti por donde hasta sabes os meus gustos sin terme coñecido. Claro. E además... Sí, hubo unha conexión moi bonita, non sei por qué, tuvemos conexión, moita conexión. E fostes tía que lle propuxeches a él a de vir hoxe aquí, non? Sí, sí, porque, claro, a hora de ter o primeira toma de contacto, pois me decía de acercarnos un pouquiño cada un, porque él non pode conducir todavía moitas horas. E, bueno, a verdade é que eu salir así a aventura a un sitio que non sei nin a que sitio sería, nin en que lugar, porque non teño nombres de cafeterías, nin ninguna referencia para quedar, ¿no? Por Ourense ou... Vamos, donde cuadrara, un punto donde pudésemos mirarnos. Pois botábamos un pouquiño para atrás. Entón, iso pensei en vos e dixen, vamos a cubrir a sección esta de... Vamos a conocernos e nos conocemos no programa e así repito porque a experiencia gustoume moito. E aquí estás hoxe outra vez, Marcial. Xa demos varias pistas. Igual hai xente que polas pistas que demos Elvio, 200 kilómetros de distancia desde Mondariz, pero é quen é el? ¿Cómo es él?